A Xunta leva transferidos máis de 900.000 euros en axudas para os propietarios de vivendas afectadas polos lumes deste verán. O Goberno galego concedeu xa 9 axudas a 7 propietarios de vivendas en San Vicente de Leira, en Vilamartín de Valdeorras, e 2 en Quiroga, por un importe que supera os 900.000 euros. Estáse a axilizar a tramitación e a resolución destas axudas. As achegas poden acadar case 150.000 euros no caso de vivendas habituais, pois os 132.000 euros para a rehabilitación do inmoble pode engadirse 16.200 polo enxoval doméstico. En caso de segunda residencia, as axudas son de ata 66.000 euros e 5.400 para o enxoval. O Goberno galego tamén asumirá o 100% do alugueiro temporal, se é preciso, e achegará ata 600 máis para sufragar gastos derivados desta situación. Os afectados poderán percibir a contía total da axuda de xeito anticipado, o que lles permitirá axilizar obras de rehabilitación das vivendas. Neste momento hai habilitadas 16 oficinas para resolver dúbidas das persoas afectadas e axudalas a presentar as solicitudes. A cidadanía tamén pode dirixirse a calquera das oficinas do Instituto Galego da Vivenda e Solo ou os concellos.